pois bo día a todas e a todos. Imos logo pasar a dar contas dos acordos do día de hoxe, Xunta de Goberno, e voume pôr ao voso dispor para calquera aclaración que querades ao respecto dos mesmos ou calquera outra pregunta que teñades de ámbito local, nacional ou internacional. Os primeiros puntos de orde do día teñen que ver ca concesión de licencias. Bo día, Rosa. A primeira é unha licencia para a rehabilitación e ampliación dun edificio para unha vivenda unifamiliar en Figueiriñas. O seguinte punto é unha licencia para a construción dunha vivenda unifamiliar en Villestro. Tamén temos a licencia para unha vivenda unifamiliar na Sionlla. Temos unha licencia para a demolición de edificación en ruína situada na Rúa do Restollal, onde se ubicaba o antigo bar pasional, que vai a ser agora obxectivo dun desenvolvemento urbanístico. Hai tamén unha licencia para a construción dunha nave comercial no polígono da Sionlla. Hai varias licencias para a instalación de ascensor tanto na Rúa Picaños como na Rúa Home Santo. Hai tamén unha licencia, neste caso non para instalación, senón para a reforma dun ascensor en Santiago de Chile, para unha parcelación no lugar da Grixoa. Hai un punto que é bastante pouco entendible ou elexible, que ten que ver fundamentalmente que nos procesos de parcelacións houve unha petición de dúas persoas particulares para que a parcelación figurara como figura normalmente por códigos numéricos e non por identificación nominal das persoas e, polo tanto, acéptase a proposta dunha petición de dúas particulares en un proceso de parcelación. Hai tamén a aprobación inicial dun estudo de detalle dunha parcela do Parque Empresarial da Sionlla por cuestiones de rasantes e para a instalación dunha futura nave industrial. Hai tamén unha proposta de Xanduro de deixarse en efecto unha reserva de crédito polo que se financia un expediente de servicio de organización e realización de programas de actividades de educación medioambiental. Está en proceso de licitación, houve unha serie de peticións sobre os pregos e o que se fai é correxir os pregos para sacar de novo a licitación antes de iniciar o proceso e, polo tanto, de momento, deixase sin efecto a reserva de crédito mentres non se cumprimenta a licitación destas actividades. Hai tamén unha realización definitiva das obras de accesibilidade en Fontiñas, dos orzamentos participativos de 2017. Temos a adxudicación dun contrato de execución do proxecto básico e de execución dun edificio multiusos en Lavacolla. Está financiado polo Plan Provincial da Diputación do ano 2018, unha adxudicación de 258.000 euros con IBE, creo que un prazo de execución de 5 meses, e a disponibilidade orzamentaria da parte correspondente ao Concello nos decretos que esta semana rendiron contas Xanduro e Rafa Peña para poder executar nos vindeiros meses esta obra demandada na parroquia de Lavacolla. Iníciase tamén os trámites para proceder á recepción da obra de mellorado vial dende o cruce Nacional 550 en Barciela até Casas de Arriba en Cesar. Hai unha proposta de María para modificar o manual de procedementos para as operacións cofinanciadas polo FEDER en Santiago, que basicamente a modificación é unha axilización no que antes eran acordos de Xunta de Goberno e que agora vanse a elaborar por decreto, que teñen que ver cas fichas. Hai a devolución de fianza para responder dun contrato de reurbanización do Camiño da Raxeira dun DTC da 93 da Deputación Provincial da Coruña. E dentro das urxencias hai unha proposta do Concelleiro de Educación e Cidadanía relativa aos prazos de inscripción nas escolas municipais de verán 2019, das cales se rendirá conta dende Educación e todo o que ten que ver co Programa Municipal de Conciliación para o verán.
e tamén a prórroga por un ano do contrato de prestación do servicio de mantemento de aplicación informática de xestións de expedientes da UPAC do Concello de Santiago por un custo entre os meses deste ano e os meses do ano que ven de 12.000 euros. E estes son os acordos de Xunta de Goberno. Calquer dúbida sobre os mesmos, se queredes, comenzamos por aí en caso de existir, en caso de non existir, pois outras preguntas de actualidade vimos de abaixo arriba, de locales e de outros ámbitos, se queredes. Non hai preguntas de Xunta de Goberno. Pasamos logo a asuntos locais. Quería pedirle unha valoración polo tema do xulgado social, vexo que deben de remitir unha carta á ministra de Xustiza. Bueno, sabedes que no día de onte, a instancias dunha moción presentada no momento de coñecer a noticia, que foi un mediodía do Partido Popular, pactouse polo conxunto dos portavoces dos grupos unha declaración institucional unánime e que foi debatida na sesión plenaria por vía de urxencia. No día de hoxe remito esa declaración institucional e si remito unha misiva á Ministra de Xustiza a maiores de iniciar unha rolda de contactos, nomeadamente ca Xunta e co TSX, porque a diferencia de outros anos onde había unha demanda unánime da corporación e da cidade na reclamación do social, pois neste ano pasouse o filtro da proposta que facía o TSX e a Xunta, e o que resulta sorprendente que unha vez que foi atendida esa reclamación e é remitida ao Ministerio de Xustiza, pois esta reclamación sexa rexeitada, cousa bastante insólita, porque, como sabedes, é un proceso bastante reglado, non? TSX e Xunta pactan as propostas e normalmente non soen ser rexeitadas. Por lo tanto, onte a noticia da cal tivemos coñecemento, pois o mediodía causou estupefacción, constanos que en sectores da cidade, vencellados aos xuíces, a abogacía, e tamén, evidentemente, na corporación, porque hai unha posición nese sentido de cidade unánime de todos os grupos e unha reclamación do xulgado polo social que é lóxica e obxectiva, tendo en conta que moitos asuntos do xulgado polo social están a acumular retrasos de casi 3 anos, non? E estamos a falar de temas sensibles. Por lo tanto, non entendemos cal é a decisión. Estou pendente de falar ao longo da mañán co presidente do TSX, tamén co vicepresidente Rueda, e, evidentemente, como cidade, canalizar o que foi o acordo da declaración institucional parecíanos de urxencia e é por eso que no día de hoxe canalizámoslo a través desta vía. Declaracións que fixo ante Bugallo en Onda Cero, acusalle a vostede de empregar cartos públicos para facer, a través das redes sociais e a través de persoal eventual do Concello, facer política, de insultar os seus rivais políticos, de denigralos. Resultame unhas declaracións bastante sorprendentes, non? Non sei se están feitas no contexto dunha persoa que non coñece de alguma maneira o operativo das redes sociais ou que ten un descoñecemento do mundo digital, basicamente, e me explico, non? É dicir, aquí están as redes sociais institucionais, que eu creo que son escrupulosas e respetuosas, están as redes sociais dos colectivos políticos, que no caso de Compostela Aberta non están sustentadas con fondos públicos, senón con recursos do propio espacio político e que teñen perfiles diferenciados, e logo están as redes persoais dos usuarios, non? E, polo tanto, facer unha acusación deste calado, non sei se se fai no contexto de descoñecer cal é o funcionamento de redes e elaborar unha denuncia que por prolongación podría ser atribuíble a calquer partido político ou a cualquier persoa vencellada a un partido político que emprega as súas redes sociais, non? Un pouco surrealista, dito dentro do respeto, e non sei que parte hai de surrealismo consciente ou de surrealismo por descoñecemento do que é unha ferramenta de comunicación como é a das redes sociales que neste caso o exalcalde Bugallo non soe empregar. Falou con ele sobre este tema? Non falo con el moi habitualmente porque nos encontramos e temos unha relación cordial, pero non me trasladou nada, non? Parece máis unha cuestión de
dun intento de victimización que eu descoñezo, que forma parte do debate político, non? Pero non me comentou nada, non? Por iso me sorprende. Alguna cuestión? Sí, con respecto aos novos viarios que se abriron últimamente, como a conexión da autopista Covallás e o de Araras, estáse teniendo o Concello que afronte a mellora dos entornos, as conexións con esas novas infraestructuras. Non sei se hai previsións, se entenden que todo está ben. Bueno, é sorprendente, non? Porque a petición a fai outra administración, a Xunta, no que eu creo, e o decía onte nunha valoración, que é unha nova actuación da Consellería de Tel Vázquez cun certo sesgo partidario, non? Porque son peticións que se cursan tamén en tempo simultáneo pola vía comunicativa e que claramente parecen non destinadas a cooperar nin a buscar solucións, sino únicamente a abrir debates, non? Nese sentido, é coñecedor tanto a Consellería como o propio Polígono do Tambre e a súa asociación de empresarios, que é unha actuación que xa figuraba nos orzamentos de 2019 e que ten un proxecto redactado de posta en marcha dunha rotonda non onde remata a variante de Aradas a chegar ao polígono, sino nunha rúa interior para mellorar a mobilidade do polígono e a fluidez do tráfico pesado que chega. É certo que na medida en que os orzamentos foron rexeitados, estáse agora a intentar buscar crédito por diferentes vías, con diferentes obras que xa foron anunciadas esta semana, pero tamén é certo que o estamos a facer con un orzamento prorrogado de 92 millóns frente á proposta que iba a 20 millóns por riba, e, polo tanto, supoño que será das obras das que se están buscando recursos, non? Mentras tanto, quedouse a facer unha sinalización horizontal e unha señalización en pintura, pero sí que hai prevista esa rotonda. Respecto a outra cuestión, eu creo que se está a demostrar, incluso contra o meu criterio, nun primer momento, que a visión que teñen os técnicos do Servicio de Tráfico e Mobilidade, dependentes, en este caso, de Xanduro, respecto a conexión da Cidade de Cultura e dos barrios de Fontiñas e de Sar, era correcta, non? É dicir, non se está a percibir un tráfico en ningún momento denso, bastante residual, e semella máis un viario de desagüe cara a AP9 que de entrada, e nese sentido semella que sí que ten unha virtualidade, que mellorar a conectividade ca AP9 con esos barrios e ca Cidade de Cultura, pero non está a ser empregado especialmente en comparación cos outros tres enlaces, non? E, polo tanto, aí estás a facer unha actuación na zona de Sar, hasta Ponte Marzán, de pavimentación e de actuación, e poderase facer a futuro algunha actuación de acondicionamento dos viarios, pero tamén hai unha limitación física, pero de momento a curto prazo, a diferencia do polígono, esa non se contempla. Pero igual que de momento non hai ese tráfico denso, porque ainda acaba de abrir esa variante, é posible que acabe habendo. No Concello non ten algún estudo sobre fluxos do que poida concluir que hai que asumir algunha intervención? Estaremos en alerta, evidentemente, non? Se eso se dá, estaremos testando cal é a densidade de tráfico, se está en alerta sobre todo para os eventos deportivos e de importancia, onde aí sí que, independentemente do enlace en cuestión, xa existía unha densidade de tráfico e un impacto de tráfico na zona importante, como poden ser os partidos de baloncesto do Obradoiro ou outros eventos musicais no proceso de recuperación das actuacións musicais no multiusos, pero máis alá diso, bueno, eu creo que nos toca estar en alerta e, evidentemente, se detectamos cuestións que podan ser melloradas, pois as plantexaremos. Quería saber tamén se teñen xa establecida a ausencia dos proxectos que queren sacar adiante con modificativos. Fomos anunciando esta semana un grupo deles, non? Sí. Bueno, iremos a... Pero eran as que saíron ata agora por decreto, eran cousas que xa tiñan amparo no orzamento, digamos. Bueno, non prorrogaron, me refiro as que
aos investimentos novos do 2019 e que suponen compromisos con outras administracións. Bueno, pois estamos a traballar, non? Estamos a marcar os prazos, pero volvo a repetir que a cuestión non é doada, non? Non é doada porque, evidentemente, estamos a xogar con un marxen de 20 millóns menos e iso tamén afecta a capítulo de investimentos, non? Intentaremos ser operativos e marcar os tempos e, evidentemente, cumprimentar todos os compromisos que hai nos períodos de pago que teñamos que abonar. Correspondelle á área económica e los determinando, irémolos anunciando na medida en que sexamos capaces de ir viabilizándoos. Non che podo dar unha información concreta, polo que se estivo a traballar ao longo destas semanas foi no conxunto de obras que é certo que non teñen unha traducción directa no orzamento prorrogado, houve que facer operacións, pero eran operacións vía decreto e que maioritariamente eran obras xa adxudicadas, eran obras moitas xa a principio a piques de comenzar e na cal corríamos un risco importante porque algunhas foran tramitadas como anticipo de gasto debido á posibilidade ou á imposibilidade de poder executalas e entrar na vía da indemnización por parte das empresas concesionarias, non? E entón estivose traballando con esa prioridade que foi as obras que tanto Rafa Peña como Xanduro anunciaron ao longo destos días e logo, bueno, seguiremos atentos e facendo modificativos nas cuestións dos compromisos e iremoslas anunciando. Non podo darvos máis datos ao respecto. Pois se en algún momento non hai, vos lo diremos. De momento non renunciamos a ir trampeando. O problema non é eso, o problema é de quen cometeu irresponsabilidade por intereses electorais de tumbar uns orzamentos que eran uns bons orzamentos. Nós, en principio, vamos a intentar facer frente ás cuestións e priorizar e iremos comunicando. E se en algún momento non existe disponibilidade, pois o comunicaremos, evidentemente. Referíame a disponibilidade económica para facer fronte nos próximos meses para poder sacar eses proxectos, porque... Algúna cousa concreta, Rosa? Non, digo sobre algunha obra, sobre algún compromiso concreto que che preocupe, quero decir, respecto á Xunta, os compromisos que a Xunta... A ver, sí, hai, por exemplo, un que vostedes mesmos dixeron que ia ser prioritario, que é o de Clara Campoamor e que a Xunta está reclamando, pero non, eso sí, pero referíame tamén en xeral. No tema de Clara Campoamor, eu agardo que nas vindeiras 2 semanas poida iniciarse a licitación. Estáse finalizando todo o proceso final, porque hai unha parte importante que se tramita a través dos fondos EDUSI e constame que está a piques de iniciarse, se non é na Xunta de Goberno a semana que ven, na seguinte, de poder traelo, en concreto, porque eso incluso falei hoxe co concelleiro. Pero no outro, bueno, hai moitas... Perdón, outro viña que polo reparo que se ve que había con respecto ao modificativo da hora, que se vinculaba, que bueno, que ao final se asumía que sí, porque se vinculaba os ingresos a que os gastos viñan pola... que se vinculaba os gastos a que os ingresos viñan pola vinculación dos ingresos, pero que se ve que o interventor non era máis da opinión de que tiña que vir por outra vía. Sí, pero bueno... A ver se hai disponibilidade... Sí, o que pasa que... volvo a indicar, as prioridades van seguir marcando sobre calendario, hai cuestións que non veñen a conto, pero, por exemplo, a partir de setembro vai haber unha disponibilidade extra porque hai moitos modificativos que van a estar condicionados ao ingreso efectivo da parte impositiva da cidade, que normalmente recaudase en agosto e setembro, e mentras esta non se faga non vai a poder haber unha disponibilidade de maiores fondos. Entonces, cando digo o tema de calendarizar as prioridades non é menor, porque ao mellor algúns compromisos para este ano ca Xunta podense abordar por calendario e por grado de execución a partir de que entren os ingresos impositivos, etc. Entón, estáse xogando con variables diferentes que intenten fazer coincidir calendario, recursos e neso se está a traballar, pero con vontade, evidentemente, de atender os compromisos importantes con outras administracións
eso evidentemente é prioritario, non imos a deixar caer o traballo na cuestión da intermodal de todos estes anos, o feito de que vai a iniciar a licitación este ano, coidamos xa que no mes de marzo ou abril, non imos a deixar caer o acordo ou o protocolo ca Xunta de actuación en zonas sensibles do Camiño de Santiago, que vai ir acompañado de humanizaciones e actuacións en zonas do Camiño francés, do Camiño portugués e do Camiño inglés. Ímolas atender, ou a cuestión, por exemplo, dos accesos á estación de autobuses, que tamén é necesario que este ano se comece a execución para sintonizala ca actuación que se está a facer ca estación de autobuses e a primeira fase da intermodal. Eso, evidentemente, ímolo atender. Estáse xogando con varias variables para empezar a da carga impositiva, que non é menor e que é sensible a hora de poder liberar fondos. Oye, de verdad que non sabía o presidente o que é o cuñadismo? Quero dicir, que non escoitei o corte. Pero en que mundo vive? Bueno, que non entendín o que pretendeu decir, non? Eu a crítica que fixe no seu momento foi unha crítica dunhas declaracións que fixo o Conselleiro de Cultura, eu creo que extralimitándose e entrando no que era unha estrategia xurídica respecto a unhas pezas de patrimoniais da cidade e a recuperación das mesmas cando están en mans dunha familia no contexto de aproveitamento dunha dictadura como foi a familia Franco, non? Entón, sorprendeume esas declaracións na cadena SER e xeraron moito malestar. Primeiro, porque o grado de cooperación que a Consellería de Cultura é alto. Segundo, porque na argumentación xurídica do xuízo empregamos incluso informes cedidos pola propia Consellería de Cultura a través da declaración dos BIC, onde identifican as pezas e falan de que estas pezas estaban no Concello de Santiago, os seus propios técnicos. Entón, sorprendeume moito que intentara de alguma maneira facer política co que era unha sentenza en primeira instancia e que acusara o Concello de Santiago de utilizar unha mala estrategia xurídica, cando creo que a estrategia que se está a utilizar é a correcta, a da vía civil e a acción reivindicatoria e en todo o que pudemos practicar a inmersión ao longo destos meses en diferentes opinións de xurídicos, parece ser que a vía correcta. De feito, as declaracións do Conselleiro de Cultura estiveron contrapostas por outras declaracións de Pedro Puy, que sí que coñecedor do mundo do dereito, dicindo cousas diferentes ao Conselleiro de Cultura. Entón, eu únicamente dixen que eran unhas declaracións pouco afortunadas e que eran cuñadismo, non? Entón, non entendo a resposta do presidente. Eu creo que lle costou moito facer a digestión, que botarmos cuñadismo e logo quixo sair con algo que non entendo. Son licenciado en Medicina, eu non dou clases de estrategia xurídica. Sí que me preocupei de coñecer o tema e teño leído moito. Entón non me gusta que se frivolice ou que se faga política ou concurso de méritos dos conselleiros de Feijóo para ver quen é o conselleiro ou a conselleira que mellor dispara o Concello de Santiago. Debería haber un concurso sobre cal é o conselleiro ou conselleira que máis axuda a cidade de Santiago, non que mellor dispara, a pesar de que estemos en época preelectoral, porque esta é unha cidade de consenso. O recurso estáse pechando esta semana. De feito, está o director da asesoría xurídica traballando intensamente nel. Nos vindeiros días o presentaremos e, evidentemente, cando presentemos faremos comunicación do mesmo e teredes nas vosas mans o enfoque e o traballo do recurso, como non pode ser de outro xeito. O recurso? Espero que ben. Non coñezo o enfoque, non? A estrategia é clara. É dicir, nós creemos que houve unha extralimitación na sentenza da Suiza, creemos que foi máis alá dos argumentos dados pola defensa da familia Franco, porque puxo en cuestión a identificación das pezas e a titularidade das mesmas, que iso non o fixo nin a propia defensa da familia Franco, non? E para cal había un traballo documental serio, riguroso, informes históricos, incluso, e non me canso de repetilo, a testemunha do que eu entendo que é unha das maiores autoridades no campo da historia e do arte medieval, como é o especialista Izquierdo Parrín, e que foi alí a declarar a Madrid, non? Entonces,
sorprendeunos a belixerancia, sorprendeunos que a sentencia se emitira en 5 días e que entrar a cuestionar cousas que nos entendemos que non. Nos creemos que o debate está na prescripción ou non da usurpación das pezas e creemos que hai razóns de peso para defender que non hubo prescripción. Non outras cousas que foron sorprendentes da sentencia. Non decir que as pezas non se identificaban porque a unha lle faltaba un pedazo cando todo o mundo sabe que foron reconstruídas, non sei, cousas sorprendentes. E co caso, coa sentencia de Noval, estáse tamén co recurso ou está presentado xa? Pois non teño información, evidentemente se vai a presentar en recurso, pero non sei se se presentou xa formalmente ou se está a piques de pechar, tamén vos informaremos do mesmo. E que liña argumental? Supoño que a liña argumental que defendimos no seu momento, non? Que o Concello fixo un esforzo para adxudicar a empresa do Grupo Vendes a xestión do servicio, que esta rexeitou a xestión do servicio alegando que as condicións variaran. Nos entendemos que o esforzo foi sinceiro e que iso permitía prestar o servicio e, polo tanto, cumprir ca sentencia do que foi no seu momento unha adxudicación irregular no 2011 e que, polo tanto, non lle correspondía indemnización porque houve vontade de concederlle a prestación do servicio. Eles, aínda así, defenden que si querían a indemnización e aí está tamén o debate xurídico. En estes momentos, supoño que habrá unha reiteración desos argumentos. Pero a vontade de darlle o servizo foi despois de decidir que non era esa a vía para executar a sentencia. Non entendo. Que inicialmente... Inicialmente, a ver, o dixen onte no pleno, hai unha concesión no ano 2011, hai unha concesión no 2011, onde os grupos da corporación defendían que a sentencia de 2015 decía culpabilizaba a empresa concesionaria a Setes por ter actuado con mala fe, e o que decía que non se olvidaran que esa mala fe non foi secreta, porque a empresa que denunciou, que foi Vendex, fixo constar na mesa de contratación que a adxudicataria estaba actuando con mala fe. E os que estaban na mesa de adxudicación, por unanimidade, decidiron non facer caso desa advertencia. En 2015 chegou unha sentencia que anula aquela contratación e hai un informe que tamén se obvia de maneira consciente do secretario municipal e por aquel momento tamén director da asesoría xurídica que di que a sentencia non lle dá dereitos á empresa do Grupo Vendes na súa opinión e que abre a posibilidade de xestión unha nova concesión ou unha xestión directa, que foi o que iniciamos. Diante desa posición, o Grupo Vendes recurre e se recoñece que sí que tiñan os dereitos e é cando nos convocamos a mesa de contratación. Pero non pretendo convencervos. Este é o relatorio dos feitos. Outra cousa que a xente... No, pero como acababa de decir, que non lle correspondía a indemnización porque si se lle deu a posibilidade de asumir a adxudicación. Iso que defendemos nós. Pero, claro, pero previamente xa se dixera que non tiña dereitos. Me refería só a iso, era para aclarar. Non, vamos a ver, previamente o secretario o que di é que non ten dereitos porque non aparece explicitado na sentencia de 2015 que ten esos dereitos nin que lle corresponden e el fai unha interpretación de que non lle corresponden. Eles recurren e é cando se lle di que sí que lle corresponden, é cando convocamos a mesa de contratación con varios requerimentos a eles e que remata pola negativa de Vendes a prestar o servicio, defendendo que a situación dende 2011 variara da prestación do servicio. Alguna cuestión máis? Alguna pregunta? Nada máis? Bueno, chicos, chicas, ted unha boa finde, sede felices.